A investigación contra o cancro ten un firme aliado en José Cardalda. Tras sufrir en propias carnes o mazazo da enfermidade, este ribeirense decidiu emprender unha orixinal campaña para recadar fondos. Tras percorrer todos os concellos de Galicia a lombos da súa moto, iniciará este sábado unha xira por toda España. Este é un pouquiño un reto, é unha cousa que teño aí clavada, teño moitas ganas de facela porque cando eu empecé o proxecto aquí en Galicia, recorrín todos os concellos, foron 11.000 km, 25 rutas, pero ahora quero facer toda España, todas as provincias, para agradecer a esta xente que se uneu a min, que a miña idea, eles están facendo tamén o resto en todas as provincias de España. Somos 46 ahora mismo, entonces quero facerlles unha visita, darlles as gracias, evidentemente pues vamos darlle un empuxón ao proxecto outra vez en canto a medios e difusión para que os estudios desta enfermedade que non cesen. 15 días rodando cunha media de 6 a 8 horas diarias e non exenta de riscos como as condicións climatolóxicas ou o estado das estradas. Conducir en agua en moto a verdade que é bastante complexo, faise, pero hai moito risco. E despois xa co calor tamén, pois chega un momento que o calor se é moi fuerte, pois quema o aire que aima na moto, canto máis velocidade máis... Pero bueno, en fin, hai ilusión, e somos unha familia moi grande, eu vou ir visitando a todos os delegados das 47 provincias máis Ceuta e Melilla, vai haber reunións en todos os sitios, en todas as noites vai haber xente que me vai a recibir. Incluso en algunhas etapas me van a acompañar nas súas motos. Paralelamente ao proxecto Rodando contra o Cancro, no que se solicitará a colaboración de todos os concellos, a plataforma xurdida en torno a este movimento leva organizadas 4 campañas de crowdfunding, agora xa está en marcha a quinta, coas que xa recadaron 27.000 euros. Levamos aproximadamente un 80% do recorrido de España, dos 8.122 concellos que temos en España, levaremos aproximadamente uns 7.000. Temos pensado rematar este ano, setembro, outubro, entonces en ese momento será cando se soliciten as axudas a todos os concellos, 1 céntimo por cada habitante, pensamos que é unha cifra, unha cantidade moi asumible, por exemplo, Ribeira, 27.000 habitantes, pois a colaboración do concello a este proxecto serían 270 euros. Todas aquelas persoas interesadas en colaborar con esta boa causa poden facelo a través da web rodandocontraalcáncer.com.